E mentres Vigo acolle esta fin de semana o encontro da Asociación Galega de Construción de Instrumentos Musicais. En Galicia funcionan agora mesmo alrededor de 90 obradoiros. Dende o propio sector aseguran que a lutería galega está vivindo un momento de auxe. José Catoira é un dos luthiers que participa neste encontro organizado por Labra, a Asociación Galega de Fabricantes de Instrumentos. A súa traxectoria é un exemplo da internacionalización do sector. Empezou como luthier en Ribadavia en 1999. Agora mesmo traballa nun par de violinos fabricados con madeira de nogueira que van para o seu obradoiro de Cremona, en Italia, o lugar de maior prestixio na construcción de instrumentos de música antiga. De Cremona é un centro de lutería mundial e veñen comerciantes e clientes de Asia, das Américas, de toda Europa. Xuntamos ali, normalmente o que é a última semana de setembro, que é a Feira de Mundo Música, e ali se traballa, se entregan encargas, se reciben encargas, se enseña o produto e se traballa desde ali. É un sitio moi bon para internacionalizar, Cremona. Lorena Reinaldo, especialista na construcción de arpa céltica, tamén aposta polas madeiras autóctonas na construcción dos seus instrumentos, unha tendencia cada vez máis estendida na lutería galega. Trato de usar madeiras do país, a poder ser, que é máis complicado sempre, porque, bueno, controlar os procesos de secado e todo, pero, bueno, dentro das miñas posibilidades trato de usar madeiras autóctonas, uso moito arce, cereixeira ou nogueira. O encontro celébrase na Escola de Artes e Oficios de Vigo, que foi centro de formación non regrada para moitos dos luthiers en activo. A aprobación esta semana dun novo título de FP especializado na construcción de instrumentos ven a cubrir unha vella demanda do sector. Pois valorámoslo moi positivamente porque moitos de nós, ou penso que a maior parte, somos luthieres que nos quixemos formar como luthieres pero non viñamos dunha tradición de lutería. Entón, moitos de nós vimos no seu momento na tesitura de ter que formarnos e a veces é moi complicado atopar unha escola na que poder obter esa formación. En Galicia hai agora mesmo alrededor de 90 obradoiros de lutería, un oficio que, segundo din desde o propio sector, está a vivir un momento de efervescencia.